A verdade é que é a primeira vez que asisto, porque o ano pasado que foi Xacobeo non puiden asistir, pero para mí foi moi emocionante, non? Por dúas razóns. Primeiro, porque se están dando os premios dun editorial tan importante en Galicia e para o galego que Xerais. En segundo lugar, penso que foron moi ben elixidos os premiados, aínda que me consta polo que me contou o xurado que houve dificultades, polo tanto, iso quere decir que a calidade foi moi boa. Para min tamén ten algo moi especial o feito de facelo na illa de San Simón, non? Esta illa tan chea de malos recordos, tan chea de morte, pois de repente que se encha de vida, que se encha de literatura, que se encha de letras, que se encha de alguna maneira de unha certa espiritualidade, non? Que é a cultura, pois para min é algo moi emocionante. Polo tanto, gustoume moito a celebración desta entrega de premios, me pareceu moi bonita, moi entrañable, moi galega e, sobre todo, nun marco que nos permite pensar que temos que recordar sempre, pero tamén mirar cara adiante polo que se refire a todo o que significa esta illa. Eu penso que os retos principais é seguir traballando na liña de axudar ás editoriais galegas a continuar a súa industria, porque, en primeiro lugar, penso que é unha industria cultural e, polo tanto, temos que apoiala. En segundo lugar, penso que o tema da lingua é moi importante. Temos que seguir promocionando os escritores en galego. Penso que a literatura galega é unha dos nosos grandes fortes que temos dentro do que é a nosa cultura en xeral. Polo tanto, vamos a seguir apoiando a edición do libro galego. A mí me gustaría particularmente tamén apoiar a promoción do libro galego, porque penso que o libro é un proceso que remata nas mans do lector. Polo tanto, temos que incidir tamén máis no tema da lectura, de que ese libro chegue ás mans do lector. Me gustaría incrementar tamén o número de libros galegos traducidos a linguas estranxeiras ou ao castelán, como estivemos a facer este ano, por exemplo, coas antoloxías de literatura galega ou co propio Lois Pereiro. E, polo tanto, penso que temos que seguir traballando en esa triple dirección. Por un lado, o libro como industria, unha industria moi importante dentro do entramado industrial galego. En segundo lugar, a promoción da literatura en galego e literatura galega para que chegue ás mans dos lectores, polo tanto, a promoción da lectura, tanto a través das redes de bibliotecas como de outras formas que se poidan utilizar, outros mecanismos de publicidade, digamos, da lectura, como fixemos no ano da lectura. En terceiro lugar, pois, a traducción, penso que é moi importante, de obra galega a idiomas estranxeiros e tamén, por suposto, a traducción de obra estranxeira ao galego. Eso penso que son as tres liñas nas que a mí me gustaría seguir traballando e mantendo, por suposto, as dificultades que estamos a pasar dentro do punto de vista orzamentario, de estabilidade orzamentaria. Polo tanto, temos que racionalizar quizás máis, mellor, os medios para poder obter esos tres obxectivos. En este inverno tan longo, non quero esquecer o teu respirar morno. Soño comecer noite xa teño abondo. Cargo meu pincel, busco acordo teu corpo.